Canto me pagades? 30 que? 6,72. Pois veña, a ver. Canto levades aí, Candela? 35. 35, a ver. E agora? E agora? Os céntimos. 50. ¿Cuánto dinero llevas? Canto lle falta, Marcos? Xa está? Sí. Moi ben. Canto me vas pagar, David? 162 euros? Euros con 3. Vale. Canto levas aí? 160. Vale. Adri, canto lle falta? 2 euros. Pois veña, a ver como lles pos. Aí. 162. Está ben, Adri? Sí. Moi ben. Canto me vas pagar? Canto me pagas? Euros? Con que? Que? 75 céntimos. Veña, pois dime. Como facemos os 60? Os 53. Alba, axudamos tamén, Como poñemos os 53? 50 e 3, como facemos? Con esas dúas, vale. E agora 65. Xa acabei a parte dos euros e agora a parte dos céntimos. Canto lle falta? Aí canto vai aquí? Sí, 50 máis uns 60. Ah, vale. 50 son 60. Canto lle falta aí? 10. 60 e 5. Aí está. Está ben? Sí. Vale. Dime, canto me vas a pagar? 107,90. Pois a ver, como facemos os 100? 100? Como hacemos las 7, Icía? ¿Cuánto lleváis ahí? Vale. A ver, Icía, hazme las 90. Hazme las 90, Icía. Una moneda. Ahí. 50, 20 y 20. Muy bien. ¿Cuánto tienes que pagar? Dio. 16 ¿Euros? euros 25. 25 céntimos. Pues veña, a ver como facedes os 16. Como fas, Andrea? Acórdate que non admito cambio, que non vou cambiar, entonces os 20 euros non me valen. Ten que ser xusto. Así canto vai, Nico? Canto ten ali? 3,25. 10 máis 5 máis 16 con 25. Teno ben pagado xa, Nicolás? Sí? Vale, moi ben, gracias. Canto vas pagar, Julián? 47,96. Veña, pois dime. 2 billetes de 20. 2
euros de 2. Dúas monedas de 2, non? Unha moneda de 1. Unha moneda de 2. Vale, e así canto tes agora? 47. Vale, canto che falta? 96. Pois veña. 50. Mais 20. Mais 10. Iker, que lle falta aí? 5 máis 1. Aí ten? 56. 96, non? Sí. Está ben todo? Vale. Canto vas a poñer, Fátima, aí? Pois a ver, dime. Un billete de 50 euros. E aí canto tes? 70. Vale. Xía, tes algo que decir aí? Vai ben? Que ten que poñer máis? Dous. 4. 5. 6. E 8. Canto ten agora? 78. Vale, canto vos falta? 24. Pois veña. Como facedes 24? Canto se falta aí? Colliches 2, non? Vale. Pero 2... Teño que ter 24. 20. E agora falta máis 4. Aí está. Moi ben. Canto me vas pagar? Canto é? Pois veña, empeza aí. Canto vai aí? 40. Aí van 7. Vale, e agora? 24 céntimos. $24, non? Moi ben. Perfecto, Bruno, moito ben.